Sete equipos e 5 probas fixeron da tarde unha das máis amenas. En Chantada, ao Parque Eloisa Rivadulla, ao campo da Feira Vello de Chantada, foi un ano máis por estas datas, sede da 10ª edición das Olimpíadas Rurais. As sorpresas e a cantidade de participantes foron este ano os aspectos máis salientables dun clásico que nacía hai 10 anos para comezar as festas, lembrando o carácter deportivo rural e festeiro que ten o municipio. Os participantes están así un pouco sorprendidos e expectantes porque, bueno, vai habendo cambios, cousas, veñen preparados para unha cousa, hai outra, eso está moi ben, non? Esas son as trampas que hai que facer porque senón xa saben os trucos todos, entonces non facemos nada. Entonces este ano pues, intentamos cambiar os xogos todos para que non teñan esas manías e todo eso. Gustou unha idea, gústame que haxa cousas no pueblo, e por que non, vamos a escoller, bueno, pues tuve a suerte de que estas son as 10ª Olimpiadas e a 11ª edición das Carrilanas para mañá. A primeira proba é unha gincana na que participan todos os componentes dos equipos. Entonces empezan con un puzzle que está feito de madeira, empezar de madeira, e teñen que construir o puzzle ese, e unha vez construído nese puzzle hai unhas señas para encontrar un señuelo. Entonces teñen que ir buscar o señuelo eso e entregalo nunha zona do parque. E nese momento salen dos compañeiros atados polas pernas con unha carreira máis ou menos dunhos 30 metros así. E seguidamente, cando chegan ao seu destino, danlle paso a outro compañeiro que fai unha carreira de sacos e ese mesmo dalle o relevo a outro e finaliza con outro relevo de carreira de sacos. Esa é a gincana principal. A segunda prueba estábamos vendo agora que é o lanzamento de alpacas. Estoy haciendo puzzles, el otro dos tipos con los pies juntos corriendo. Parece difícil. Sí. Parece que tienen novedades en cuanto a las pruebas, que están bastante interesantes y nada, intentando improvisar sobre la marcha, que es lo que hay que afrontar en cada una de ellas. Vedes vos fortes? Home, levamos 4 anos esperando este día, desde as anteriores. A verdad que esperaba un pouco máis, non sei. Vamos a recuperar. Ya estades empezando. Sí, sí, sí. Yo creo que es una forma de intentar cohesionar el pueblo con las diferentes pandillas que hay en el pueblo para darle un poquito de vidilla, de ambiente y como se puede ver, pues la llamada es importante porque hay mucha asistencia en estas Olimpiadas. A terceira vamos a ver agora, que a verdade esta é nova, non sei nin como chamarlle, pero bueno, vamos a poñer o pato mareado. É o típico que estamos vendo agora en moitos vídeos de internet e todo eso, de apoiar a cabeza nun bate de béisbol e xirar e xirar e xirar sobre o mesmo bate hasta que se mareen. E unha vez mareados, que vexamos nós que están mareados, que non fagan o conto, pois terán que intentar darlle con 3 dardos a unha diana que temos aí colgada nun árbol. Hai que avisar os visitantes que se aparten do medio porque isto non é nada eficaz. E depois pasamos na última prueba, que normalmente é a carreira de bolo pola zona asfaltada do parque, pero este ano volvemos a cambiar tamén porque xa sabían como empuxar o bolo, como sabían todo.
equipos que o ano anterior. E as probas son distintas, non? Tamén. Como te chamas ti? Chámame Noa. Bueno, e que esperas? Porque hasta ahora só levades unha, non? Participar e pasalo ben. É unha boa forma de empezar as festas, non? Sí, a verdade que sí. Nos participamos todos os anos que podemos e intentamos estar ano a ano. Botamos todo o ano entrenando para este día. E para non saber o que se vai facer. Efectivamente, este ano dinos que non hai o bolo, que era un clásico das Olimpiadas, pero bueno, creo que hai unha sorpresa preparada. Pero eso do bolo moito vos gusta, porque había outros aí tamén moi decepcionados porque non había o do bolo. Sí, porque é un clásico, entonces sempre se bota de menos. Bueno, como adestrades? Que facedes para prepararvos? Porque eso vai en serio, eso de que vos preparades, non? No, absolutamente nada. De rural polo marco polo todo que temos é que non se parece a nada das Olimpiadas normais, por son rurais de todo. Pero isto é moi para deportistas en realidad. Bueno, para deportistas ou para xente que se anime, que é o principal.